Esta Semana Santa, como las 21 que ya han pasado, tiene un punto blanco. Es este, el del requesón de As Neves. El próximo 29 de marzo, coincidiendo con el Viernes Santo, se celebrará la Feria do Requeixo e do Mel. Para nosotros uno de los argumentos para conocer nuestra provincia es precisamente fiestas gastronómicas como esta. Una fiesta que para el turista pues le lleva a conocer pues un ambiente pues de fiesta, pero a la vez pues le ayuda a conocer nuestra gastronomía máis popular. A feira, de alguma maneira, é unha feira comercial, é o Venres Santo, é unha feira onde a xente pois ven a vender as roscas, rosquillas, produtos de horta, é dicir, faise un gran movimento económico moi importante para a vida comercial das Neves. Por iso a nosa aposta por esta feira xa desde o ano 91 foi moi importante. Una fiesta muy conocida por su antigüedad y por su contenido, porque cuando visitamos As Neves degustamos el postre, pero también todos los platos que acompañan a la gastronomía nevense. Este ano, aparte, pois queremos dedicar a feira a todo o tema que teña que ver ca gastronomía. Estamos en temporada de lamprea, por iso visitar As Neves nestas datas é moi importante, porque se pode degustar nos nosos restaurantes a maneira de traballar non só da lamprea, sino de outros produtos da zona, e de todo isto pois con un magnífico postre como pode ser o requeixo con mel, que desde logo fai as delicias de quen o proba e de todos os fans que teñen, pois, de alguna maneira, a xente que lle gusta estos produtos, non? O que elaboramos para dar a degustar co requeixo e coas tartas que levaremos á festa son mermeladas xa feitas coa primeira colleita. É unha explotación que vamos dar de alta no rexistro de explotacións en produción ecolóxica. Entendemos que eso será un novo aliento para a nosa cooperativa. Benigno Campos será el pregonero, pero también habrá tiempo para la música y el debate. Nos neste programa deste ano, pois, aparte de actuacións musicales que o sábado contaremos con María do Ceo e o día da festa, con charangas e tal, pois tamén teremos, non cabe duda, unhas mesas redondas moi importantes, porque na situación que estamos ahora nestes momentos, de pouco ou escaso emprego, pois eu penso que no medio rural pode haber oportunidades. Este ano é un ano que económicamente pois é dramático, pero penso que de vez en cando facer un alto no camiño, divertirse, facer ese paréntesis é bo. Por iso convidamos a que veñades a probar o requeixo con mel na festa do requeixo. Un paréntesis en los malos tiempos y una alternativa para las fiestas de Semana Santa, porque el Viernes Santo, As Neves es el destino recomendado.